Señora Pontón. Pregúntame vostede pola calidade democrática. E logo do exemplo de onte, onde estiveron os diputados pechados, retidos, coa colaboración do único diputado que teñen vostedes ali, hasta que o goberno lle saliron as contas, ou intentou que lle saliran as contas, prometendo que era unha cousa diferente. Vaya calidade democrática, vaya exemplo, señora Pontón. Me pregunta pola calidade democrática a voceira do único partido que explícitamente apoiou, aplaudiu o pucherazo do señor Maduro. Vaya calidade democrática. Fírese as reglas dunha comisión, pero se onte os letrados deste Parlamento, por unanimidade, dixeron o que di a lei, que hai que asustarse á legalidade, que vostedes, señora Pontón, por ser diputados do BNG, non son de maior calidad ou de mellor condición que o resto dos diputados. Aquí hai dereitos e obrigas que todos as cumprimos, os puseron no seu sitio, viva a calidad democrática. Outro exemplo de calidad democrática. Esa comisión de investigación é posible neste Parlamento para os grupos que non teñen maioría. Eu creo que é o único Parlamento autonómico. Dende logo, nos parlamentos que vostedes apoian, non creo nin en Rusia nin en Venezuela que eso fora posible. Mira, o problema é que vostede non quería unha comisión de investigación, quería unha comisión de difamación, un suicio paralelo. Sabe que lle digo? Cada vez que se lle pide a xente que opine, nos dá a máxima confianza e a vostedes sempre os manda oposición. Eso sí que é calidade democrática. Máis nada, moito gracias.